O Concello de Rianxo demanda á educación que se solucionen os problemas dos centros de ensino do municipio. O alcalde reclama que se atendan ás necesidades, sobre todo vencelladas á falta de profesionais. Os centros educativos de Rianxo contan un ano máis con problemas a resolver antes de comezar o novo curso escolar. Necesidades a nivel pedagóxico como desdobres de aulas ou contar con especialistas repítense, por exemplo, no CEP Breasegade. O alcalde do municipio, Julián Bustelo, lamentou a situación pola que están a pasar novamente os colexios rianxeiros. Nos 3 centros de educación infantil e primaria e tamén no CRA de Rianxo. No CRA de Rianxo a situación ten máis que ver coa perda de alumnado en algún dos seus centros e nos outros tres ten máis que ver coa falta de persoal, nomeadamente de persoal específico para atender circunstancias particulares. Xa o ano pasado vivimos esta situación, xa se fixo as oportunas reclamacións para dotar os centros de persoal. E que se permitan desdobres nas aulas que o necesitan polas ratios. Non con resultados positivos, con algunhas solucións, pero non en términos xerais coa que se buscaba. Este ano a cousa vai no mesmo sentido. Os centros educativos xa manifestaron o seu descontento coa situación que se pode dar. A nós tamén xa nos la veñen facendo saber dende as últimas semanas. Temos solicitado tamén neste sentido unha xuntanza co Conselleiro de Educación para tratar de compartir con el cal é a situación ou cales poden ser as vías de solución. Ademais de tratar outras cuestións que teñen que ver cos centros educativos de Rianxo, algunhas que levan xa enriba da mesa anos, segundo apunta Bustelo. Atinxen máis a cuestións de mantemento, cuestións arquitectónicas, e estamos á espera de que nos poida recibir para comentar. Nos esperamos, en todo caso, que as demandas da comunidade educativa en xeral e destes 3 centros en particular se escoite, e a das familias tamén, para evitar que se dean situacións que en todo caso van en detrimento da calidade educativa e da atención dos rapaces e das rapazas que acoden ás aulas. Un dos centros que se atopa novamente nunha situación difícil é o Breasegade. A AMPA ven de demandar á Xefatura Provincial e á Dirección Xeral de Centros medidas urxentes, como desdobrar a aula de cuarto de primaria, contar cun departamento de orientación propio, ter un especialista en audición e linguaxe a tempo completo e ter un mestre de pedagogía terapéutica adicional.